Eu nací no ano 1928, aquí nas Pontes, na calle Real número 22, hoxe Casa Cabelo. Meus pais viñeron para aquí de Fene no ano 1920. Estabeleceronse con a cooperativa, anduveron de que non se levaban ben as cousas, entonces comprou todo o meu pai e puxo unha cooperativa. Cando tiña 8 anos, 10 anos, pois xa se vivía na casa todo, porque había o estudio, a galería de fotografía, e ali iba todo o mundo. Despois xa máis tarde quixen estudiar para cura. Estuve no seminario 2 anos cando tiña 12, 13 anos. Pero ao brao seguinte xa dixen a miña mãe que non quería seguir. Levou o disgusto máis grande da súa vida. Tiñamos un amigo que falleceu, que é o fillo do maestro Don Pablo, que me meteu en Calvo Sotelo con 14 anos. Entrei de pinche, ganábase moi poucos cartos, eran 7 pesetas diarias, pero despois baixáronme a 4,50. Recordo que con eses cartos era un día de feira, era un día 30 de julio, estaba a miña mãe comprando na plaza, e todo o que lle din do sueldo non chegaba para nada. Depois, pouco a pouco, xa fui collendo as riendas, iba revelando en contacto, e así foi. Aquí os días de feira era un día grande, había os minuteros donde se facían as fotografías na calle con un fondo artístico. Despois no estudio da galería de Celedonio Vila, pois ali había cola os días da feira para facer as fotografías. Eran fotografías de familia, por exemplo, os pais, os noivos, os nenos pequenos, estes poñíanse nunha alfombra de piel de cabra, e entonces desnudábanse de todo e facíanse as fotografías a nenos de 3 meses, 6 meses. E a luz era natural, o sea que era, como casi non había luz eléctrica, e os focos non daban máis de sí. A galería tiña cristales todo por arriba e por un lado. E despois tiña cortinas, con unha vara había que ir tapando a luz, abrindo claridade por outras partes. Os días de carnaval eran días grandes, porque se celebraba moito aquí. E despois, cando se iba a retratar señores mortos, porque a familia non tiña fotografías en vida, íbamos, meu pai, o meu irmão Julio ou eu, íbamos con meu pai. Entonces meu pai estaba acostumbrado a poñer a boina diante do objetivo. Como había que dar bastante exposición, porque a óptica era moi deficiente, pues entonces chegaba ao morto, entonces se cada, eso yo unha vez, a ver, quieto, non te movas. Despois, a partir entre o ano 36 e o ano 43, 44,
non había imágenes, non había materiales para poder traballar. Pero despois sí, xa se empezou con Calvo Sotelo, con as industrias, xa te chamaban para ir a fazer un reportaxe de calquer cousa, e foi cando se empezou a ter un archivo un pouco en condicións. E hoxe dá gusto telo, a verdade é iso. O mellor momento que se viveu aquí nas Pontes, bueno, foron varios momentos. Por exemplo, cando veu a luz eléctrica de Calvo Sotelo, porque antes tiñamos a fábrica de Prieto e compañía, que en calquer momento rompían os dentes de madeira que tiña a corona e quedábamos sin luz. Isto veu a pequena centralita e xa tiñamos unha luz en condicións. Segunda, o teléfono, que gracias a Calvo Sotelo tiñamos teléfono ainda que había que ir a unha centralita, había que estar esperando horas que nos dieran unha conferencia. Terceira, a construción da central térmica 32 megavatios que se destruiu. Cuarta, a fábrica de abonos nitrogenado. Foi un salto moi importante. E sétima, ainda que non sabíamos as consecuencias tan rápidas, a central que temos hoxe en día. Despois o pueblo se transformou, porque nada máis que hai que ver en fotografías comparadas, hai que ver a diferencia que había en pavimentación, cuidado das casas, a xente como andaba, porque eu vi unhas fotografías simplemente do ano 50 e pico, donde moita xente andaba en zapatillas. E hoxe as zapatillas son para estar na casa. Primeiro, que faiga bon tempo. Segundo, que disfruten ao máximo. E terceiro, que non se desmande a xente, non se desmanden.